No corazón do Parque Natural de Corrubedo, os antigos pozos de rego e as charcas contan dúas historias entrelazadas. A do saber tradicional e a da natureza. Hoxe, estas estruturas de pedra son moito máis que patrimonio. Son pequenos oasis de vida e refuxio para especies ameazadas. Tritóns, píntegas, ras e sapos dependen das augas tranquilas para sobrevivir. O sapoconcho europeo vive nas charcas renaturalizadas das antigas telleiras. Tamén outros réptiles se refuxian entre as pedras dos pozos. Nas contornas máis forestais, o caer a noite, a vida nos pozos tamén atrae a visitantes na procura de alimento. Un equipo de investigación traballa para coñecer e protexer esta relación única entre natureza e cultura. O proxecto susténtase en dous piares: catalogar os pozos tradicionais e rexistrar as especies que os habitan. A ciencia, neste caso, tamén é memoria. Falamos coas persoas que estudan esta conexión entre patrimonio e biodiversidade. Bueno, os pozos de rego, que levan ese nome de pozos de rego, pues, tiñan unha doble función. Por un lado, funcionaban de rego porque servían para acumular auga e, polo tanto, era aproveitada esa auga para regar os campos de cultivo. Pero a vez funcionaban nunha estrutura máis complexa, digamos que formaban unha especie de rede de augas co obxectivo de desecar os terrenos húmidos para poder cultivar. Probablemente estamos falando dunha estrutura, entendemos que de época moderna, é dicir, a mellor século XVII, XVIII, vale, por aí, incluso a mellor inicios da XIX, non? O que está claro que se perdeu a memoria dentro da poboación local de que no fixo. Por lo menos pasaron 3 ou incluso 4 ou máis xeracións, aí adiante, non? Esa idea. Teñen ese doble valor, o valor cultural como patrimonio endográfico, non? Pero a vez están cumplindo unha función biolóxica, non? Ahora, como estruturas tradicionais como os de Corrubedo, en Galicia eu non coñezo ningunha. No interior, digamos, dos límites do parque, 111 estruturas deste tipo, que poden ser de desecación, de pozos de regadío, etc. Estruturas hidráulicas, que sería o seu nome máis correcto. Cada pozo é rexistrado e analizado. Os investigadores recollen datos e rexistran as especies presentes. O traballo científico permite coñecer e revalorizar estas estruturas. Tamén é clave a colaboración coa veciñanza e co persoal do parque para manter vivos estes pozos e os ecosistemas que sustentan. A finca e a levas a un punto, podes traballar na finca. En realidade, nestas estruturas habitan moitas especies, sobre todo as especies que son estrictamente acuáticas. Macroinvertebrados acuáticos, esas son as que máis habitan e máis dominan este tipo de estruturas, os pozos. En cuanto a anfibios, atopamos unhas 7 especies de anfibios, pero tamén atopamos réptiles, asociados ás veces ás zonas do borde do pozo, e algún xa dentro da auga como o sapoconcho europeo, que sí que tamén está aproveitando este tipo de estruturas. O sapoconcho é un caso excepcional porque foi, de feito, o reintroducimos hai máis de 20 anos aquí nunha charca artificial. Outros réptiles que atopamos foron o lagarto celado, o lagarto das silvas, mas sabemos que por outros anos hai 2 especies de cobras de auga. No final son hábitats moi pequenos e illados, entón cualquier especie invasora que poida chegar ou contaminación pois vai afectar. Pois no caso dos pozos é fundamental porque mantén a auga, aínda que non sexa de forma permanente, e outra cousa que favorece é a conectividade. Agora ben, estas estruturas tamén poden ser perxudiciais para algunhas especies que poden caer dentro dos pozos e non conseguen sair. Entón sería importante ter rampas que permitan a este tipo de fauna con máis dificultade de movimento poder conseguir sair, ou incluso modificadas de algún modo que consigan outras especies que non está a usar este tipo de pozos consigan ter un hábitat adecuado, como o sapo de esporóns tamén presente aquí no parque.
Os pozos non están exentos de ameazas. O abandono, os recheos e a contaminación poñen en risco estes refuxios. Sen mantemento nin protección, moitos desaparecerían e con eles unha parte esencial da cultura e da biodiversidade do Parque Natural de Corrubedo. Cada pozo é unha oportunidade para conservar a auga, a vida e a historia. E recoñecer que o patrimonio non é só pedra, tamén é o que medra, o que respira e o que se move entre as sombras dun rego antigo. Porque cada pozo conta, e cada especie que nel habita tamén.